medrou aí. Pero eu quería dicir algo moi importante. Estamos nun programa de supersticións. Levo, non sei, debo levar con este bolígrafo de Hello Kitty que me trouxera Natalie, aquela que me antes, que era no Verbas Nada, me parece, ou non me acordo se fora incluso en cifras. Levo con este bolígrafo anos facendo este programa e hoxe vaise me rematar a tinta. Que, a ver que fago eu, Natalie, se me estás vendo, pois tamén te pode, non sei. Volve. Era tan generosa que podía traerme un bolígrafiño de Hello Kitty outra vez. Mira, foi esmorecendo os poucos, hai que contalo, porque mira, os pelusos estos... Foi todo peluso, pero foron é que se a me acabou a menos. tinta. A luz xa non alumeaba. E agora xa quedou sen tinta. Sí, pero oiche, ahora que fago eu, porque ahora... Pois, que vas a facer? Programa 199. Desplumáchela, Hello Kitty. Despedido con todos os honores. Ni Non madriña, che queda pues, outra. que mal rollo, Pero que non sexa símbolo de malfado tampouco, Non sei. As cousas nesta vida remantan Xusto agora vai fallar, algún día. Oiche, é que Zoom ten aí a grúa na cámara, que a pillou perfecta, Un primeiro plano, ben non merece. Despois de tanto tempo con nos... Como colleu aquí, ti despeluxado. Anos comigo aquí. Terceira rolda do cabeza.